Aos micros, Paula e Rocío. Hoxe no podcast. A nena e a ciencia. Temos unha tarefa moi importante, responder a seguinte pregunta. Na actualidade, unha nena que queira estudar unha carreira científica, ser física, ser enxeñeira, realmente ten o camiño despexado de comentarios que botan para atrás. Hoxe en día, aínda se escoitan moitos coma: Iso é para nenos, non o vas conseguir. Iso é moi difícil para unha nena como a ti. E uns anos para atrás, escoitábanse moito máis. Para descubrilo, imos a entrevistar as nosas profes. Elas poderán decirnos, baixo a súa opinión e experiencia, como é ser unha muller na ciencia. E para iso, saímos aos corredores a entrevistar as nosas profes. Entrevistamos en primeiro lugar a Bea de Mates e a Adriana, que é a directora do noso instituto e estudou bioloxía. Que che dixeron na casa cando decidiches que querías estudar a carreira de matemáticas? Pois dixéronme que era unha carreira moi difícil, porque naquel momento matemáticas, naquel momento e agora tamén, dixe que é unha carreira moi difícil, que todo mundo que empezaba a carreira non acababa, entón que me pensara ben o que quería facer, porque era moi difícil. E a ti, Adriana, que che dixeron cando decidiches estudar bioloxía? Pois eu cando non o tiña moi claro, entonces a cousa estaba entre química e bioloxía. Entonces, cando finalmente me decidín por bioloxía, meu pai o primeiro que dixo foi: "E iso pa que é? Que salidas profesionais vai ter eso?" Entonces eu expliqueille que a miña intención era facer laboratorio, ou ben eu tiño unha profe de bioloxía que me inspirou moitísimo, era moi boa profesora, encantábame como daba as clases de bioloxía, entonces a miña segunda opción era ser profe. Entonces, claro, o primeiro que me dixo meu pai, por exemplo, eu recordo a reacción de meu pai, porque dixo: vale, profesora, pero claro, en laboratorio eso non é máis de homes. Sí que recordo que mo dixera claramente, eu dixenlle, pois non. Seguro que grazas a ti cambiou de forma de pensar. Bea, cando ti estudiabas, había máis rapaces ou rapazas? Pois, curiosamente, éramos moitas máis rapazas que rapaces. E no teu caso, Adriana? Pois cando eu estudiei xa éramos a maioría, non vou dicir a maioría, pero eu, pois pensando na orla de cando me graduei, igual un 60% sí que xa éramos mulleres. En actualidade, notase moita diferenza entre os bacharelatos? En humanidades e sociais non me fixo tanto, eu creo que 50-50 ahora mismo, 50%, 50%, e logo, se nos vamos aos de ciencias, no biolóxico sí que noto que cada vez máis mulleres, e no tecnolóxico vai por xeracións, pero sigue predominando o xénero masculino. Moitas grazas ás dúas, Adriana e Bea. Seguindo polos corredores, atopámonos con Nerea e Cristina, dúas profesoras que estudaron despois do 2000. Cambiaría algo? Vamos con Nerea, que estudou matemáticas. Que che dixeron na casa cando decidiches que querías estudar matemáticas? Pois a verdade é que non me dixeron nada, sempre me dixeron decir por mí mesma, tiven esa sorte, e teño unha irmá máis maior que xa estudara unha carreira de ciencias, entón non houbo moito comentario ao respecto. E a ti, Cristina? Cando eu estaba en segundo de bacharelato, a min gustábame moito as ciencias, a física, a química, as mates. Entón eu xa sabía que quería facer algunha carreira que estuvera relacionada con esas tres disciplinas. Cando comentei na casa, meus pais quedaron moi contentos, non me dixeronme que fixera pois aquilo que máis me gustase. E cando estabais estudando, nas vosas clases había máis rapaces ou rapazas? Pois, cando eu estudiei en matemáticas, éramos máis ou menos 50% de cada. Pero é certo que eu comecei nun dobre grado de enxeñería informática e aí sí que se notaba moita diferenza, porque de 60 que éramos, igual chegábamos a 6 rapazas. Era como un 90% de rapaces estudando. Se ven as disciplinas STEM e as enxeñarías, moitas veces están consideradas como máis de homes, é un prexuízo un estereotipo co que temos que loitar. Na miña enxeñaría en concreto, en enxeñaría química, había paridade, máis ou menos metade homes, metade mulleres. E moitos estereotipos e sobre todo nas enxeñerías, en informática se notaba bastante,
que era unha carreira como moi de rapaces e había moi poucas mulleres. En los bacharelatos actuais notase moita diferenza? Segue me dando moita pena como profesora de Física e Química que na rama tecnolóxica haxa maioritariamente homes e na rama científica orientada á saúde que sega sendo maioritariamente de mulleres. Creo que é algo co que debemos loitar e ir cambiando pouco a pouco. Moitas gracias. Gracias. E ata aquí o noso podcast. Grazas ás nosas profes, Bea, Adriana, Nerea e Cristina, por compartir as vosas experiencias e, sobre todo, por ternos aberto o camiño. Porque se hoxe estamos aquí falando disto, tamén é grazas a mulleres como vos, que un día decidiron ocupar un espazo que lles decían que non era para elas. Escoitámolas e está claro, houbo avances, pero tamén nos lembran que aínda queda camiño por percorrer. Lembrade, a ciencia é cousa de persoas con curiosidade, e a curiosidade non ten xénero. Somos Paula e Rocío. Ata a próxima!